Novo encontro entre o BNG e a Confraría do Carril. Desta volta, a xuntanza estivo encabezada pola voceira nacional da formación. Ana Pontón amosou a súa preocupación pola alta mortalidade das rías galegas, un problema de país, dixo, nun sector económico estratégico. Reclama un estudo rigoroso sobre a caída da produtividade. Un estudo no que se conte coas universidades, cos centros científicos, tamén co propio sector que coñece ben cal é a realidade do noso mar e que ese estudo sirva de base para poñer en marcha un plan ambicioso de regeneración e recuperación integral das nosas rías, porque é posible facelo, é necesario facelo. Tamén lle pide ao Goberno Central celeridade na bonificación das cotas da Seguridade Social aos mariscadores. É urxente que o Goberno Central aprobe dunha vez por todas as exencións e as bonificacións nas cuotas a Seguridade Social das mariscadoras e dos mariscadores con efecto ademais retroactivo, porque iso que permitiría é axudarlles neste momento en que teñen moita dificultade. Pide un protocolo sobre o baleirado dos encoros e urxe tamén o Goberno galego a tomar medidas ante a falta de semente. Hai que poñer en marcha hatcherings públicas e mixtas que garanticen que haxa semente suficiente, ademais con trazabilidade e semente ben adaptada ao noso medio. Dende o Opósito Carrilexo explicaronlle os nacionalistas a situación pola que están a atravesar os seus bancos logo dun inverno duro. O patrón maior agradeceu o interese da formación en coñecer o estado do sector. Nós somos mariñeiros, non somos políticos e calquer persona que quera vir a escoitar nosas inquietudes e axudarnos son benvidas. Moitas gracias por habernos atendido. A situación é a que é. Reverteremos o antes posible e saldremos adiante o antes posible. A Confraría do Carril conta con 98% dos parques de cultivo de España. Algúnas das súas zonas rexistraron nos últimos meses unha mortalidade do 100% en especies como a ameixa babosa.